cativada. Hoxe imos coñecer o que é unha cidade. Unha cidade é un conxunto relativamente grande de edificacións entre as cales podemos desplazarnos a pé ou en vehículos como o coche ou o autobús. O interesante das cidades é que nelas vive moita xente. Algúnas persoas traballan na industria, outras en tendas, restaurantes... Para chegar a elas, a miúdo, teremos que ir por unha autoestrada, que é unha vía de dous ou máis carrís por cada sentido e que conectan diferentes poboacións. A cidade está chea de cousas peculiares, como os túneles para que os vehículos pasen por debaixo da terra ou as rotondas, que son uns discos que axudan a pasar por un cruzamento sen bater con outros coches. Por certo que o dos coches é un asunto de moita complicación. Como non nos podemos encartar e meter no peto, compre sitio para aparcalos. Nas cidades hai habilitados aparcadoiros, algúns tamén baixo terra, como unha tobeira. Por sorte, podemos movernos doutros xeitos tamén. Por exemplo, en autobús, que é un vehículo grande no que collen moitas persoas. Iso sí, ollo, que hai que mirar ben as liñas e horarios para chegar ao noso destino. Vexamos agora como vive a xente nas cidades. Polo xeral, as vivendas non son casiñas illadas, senón edificios de varios andares e pisos. Entre eles atopamos rúas que permiten a circulación de persoas e vehículos e que é onde se encontran as entradas dos edificios e predios. Tede conta de ir sempre pola beira rúa, que é o espazo reservado ás persoas que imos a pé ou peóns e que está un chisco elevado da calzada. Cando queirades cruzar dun lado a outro da rúa, é importante que o fagades polos pasos que están regulados por semáforos ou por unhas bandas brancas que chamamos paso de peóns ou de cebra. Aí temos prioridade, pero cómpre ir continuo a mirar sempre. Sentidiño! Tamén podemos atravesar a rúa nos semáforos, mas é imprescindible agardar a que se poñan en verde. Entón, podemos pasar. Se está en vermello, son os coches os que poden pasar. Mas nas cidades non todos son peóns e coches. Tamén existe o carril bici, reservado para as bicicletas ou os patins eléctricos, cada quen polo seu camiño. E que vos parecen as escaleiras mecánicas para subir costas sen esforzo? A que é divertido? E a que tamén presta un paseo pola zona peonil? Aquí, os coches non poden entrar, así que podemos correr e choutar, sen amolar o resto da xente, que nas rúas convivimos todas as persoas. De paso, podemos sentar nunha terraza ou aproveitar para mercar algo nun comercio. Tarde completa! Mas non todo nas cidades pode ser cemento. Aquí é máis importante que en calquera sitio deixar zonas para convivir coa natureza. Falamos dos parques e xardíns onde poder pasear, xogar e respirar en compaña doutros seres vivos, animais e vegetais. Ademais, tamén hai sitios reservados para a diversión, como parques infantís con randeeiras e tobogáns. A que o tempo pasa voando cando compartimos xogos con peques como a nós? E nas zonas verdes tamén hai sitio para algunhas das nosas mascotas, sobre todo os cans, que lles pasa un chisco que a nós, de vez en por sair xogar e divertirse. Na rúa tamén podemos atopar gatos, pombas, gaivotas. Todos estes animais comparten con nós a cidade, onde tamén hai edificios antigos e prazas con grandes fontes e bonitas esculturas. Porque as cidades son tamén espazos para actividades interesantes, como o cinema ou o teatro. Nun paseo podemos aproveitar para ir aos museos ou levar emprestado algún libro da biblioteca. Pola noite, os farois e as luces das casas acompañan os nosos pasos. A actividade vai esmorecendo, as rúas van ficando baleiras e a cidade vai dormir ata mañá. Mas antes de adormecer de todo, imos lembrar algo importante. Sabedes que habitantes da cidade son, se cadra, as máis humildes e as máis importantes? As árbores.
non só axudan a que no verán non vaya tanta calor coa súa sombra e a reducir a temperatura dos lugares, tamén limpan o aire contaminado dos coches, porque respiran os seus fumes e os devolven limpos para nós. Que xenio dan! Así que sí, nas cidades están moi ben os edificios, pero cantas máis árbores e zonas verdes teñamos, mellor viviremos nós e o planeta. E con isto, miña cativada, chegamos ao final deste capítulo de Dic-Tac Docs dedicado á cidade. Velaquí deixamos un resumo de algunhas palabras que aprendemos. Deica logo! Autoestrada. Coche. Túnel. Rotonda. Beira rúa. Paso de peóns. Semáforo. Bicicleta. Randeeira. Can. Gato. Pomba. Gaivota. Fonte. Biblioteca. Farol. Árbore. Aparcadoiro. Praza.